hoxe aquí un estupendo micrófono que seguro que vai facer chegar a miña palabra perfectamente. Gracias, moitas gracias por estar aquí nestas novas xornadas de divulgación científica. Quero agradecer, antes de nada, o traballo feito polo todo o personal do Museo Provincial, con a Aurelia Balseiro á súa cabeza. Estábamos falando da Aurora aí, que a ver se viña, e quedeime co da Aurora. E tamén, como non, a Encarna, a xerente da Rede Museística. Eu solamente viña a darvos a benvida, tamén nos acompañaba Iván, un experto tamén na zona do Caurel, que tamén vai a participar nestas xornadas. Como dicía, viña solamente a darvos a benvida a esta xornada de divulgación científica centrada este ano no patrimonio do Caurel, na que revisaredes da man de persoas expertas as pegadas que foron xerando as distintas formas de ocupación e asentamento nese territorio. Este pasado deixounos unha serie de recursos para o presente, pero tamén para o futuro, con respecto aos que temos como sociedade, e neste caso tamén como as institucións unhas obrigas. Unha das mesas do programa dedicarase precisamente a sinalar estas obrigas, esas cuestións pendentes desde unha perspectiva científica que é tamén a que garante non só o desenvolvemento, sino tamén a sustentabilidade. Entendemos que é necesario e urxente acertar nesas estrategias de futuro porque falamos dunha comarca cunha situación demográfica moi crítica. Freala dependerá en boa medida do que fagamos co patrimonio, co sector primario e cos servizos públicos. Estamos seguras de que será unha xornada proveitosa, tamén moi intensa, porque tedes por diante tamén unha visita ao Castro da Torre. Eu, antes de rematar, quería facer mención a algo que estes días vimos na prensa, como é o derrubo desa carretera que vai complicar aínda máis a vida das persoas que viven no Caurel, pero tamén as persoas que se chegarían ao Caurel. Sirva isto de unha chamada de auxilio, quizás, das terras do Caurel, da natureza, e tamén do que dixe, da importancia de conservalos, importancia de aproveitar de xeito sostible os recursos da zona da comarca e pensar non só en extraer que unhos se enriquezan desa comarca, sino tamén vixiar que as persoas que queiran seguir vivindo ali ou de visita poidan facelo de un xeito sostible, en concordancia ca naturaleza e respetuoso tamén co medio ambiente. Así que nada máis, moitas grazas e creo que xa empezades agora cas xornadas. Parabéns á organización de novo e que teñades unha xornada, aparte de agradable, frutífera tamén para os coñecementos. Gracias. Moi bo día de novo, moitísimas gracias polo voso interese, pola vosa presencia, tanto os que estades aquí no Salón de Actos da Diputación Provincial de Lugo como os que estades en liña, que tamén hai moitísimos inscritos. Cuestións de agradecementos, súmome os realizados por Maite e engado, por suposto, ás institucións dos conferenciantes que nos van a acompañar e, xa como veredes no programa, temos que dar as gracias tamén ao Servicio de Audiovisuais da Deputación e, por supostísimo, a co-coordinador, co-director Iván Álvarez Merallo, que o trouxemos, obviamente, polo cupo, non? Polo cupo dos homes, que senón non... Bueno, en todo caso, quero avisar aos que están asistindo en liña que hai dous enlaces, un para a primeira hora, despois haberá unha pausa, outro enlace para a segunda parte desta mañán e logo haberá un terceiro enlace para visitar a exposición que hai no Museo Provincial, o Obeiro desta quinta xornada, ás 7 da tarde, nun novo enlace para así, digamos que completar todas as horas necesarias para o diploma acreditativo que se enviará o luns ou martes que ven en función das asistencias.
Decirvos que vamos a comezar, intentaremos ser o máis rigurosos posibles no horario, porque ás 4 da tarde, os que estades apuntados para a visita ao Castro da Torre con Iván, temos que salir moi puntuais ás 4 da tarde, aquí na Praza do Ferrol, a carón do Palacio Provincial, e con esa visita que, como digo, tal como están as comunicacións, lévanos bastante tempo ir e volver, pois os que non vayan poden asistir ben en liña ou ben presencialmente ás 8 da tarde no Museo Provincial de Lugo a visita guiada programada para a exposición. Exposición que, como digo, vai con dúas novidades. Unha que, obviamente, aquí estamos a falar do patrimonio arqueolóxico do Caurel en todas as súas vertentes, todas as súas sinerxias, pero logo a exposición concreta un tema máis polo miúdo, que é o Castro da Torre, as campañas de excavacións do Castro da Torre, e aproveitamos tamén para facer unha pequena homenaxe a Antonio Álvarez Núñez, pai de Iván, e ao mesmo tempo arqueólogo desas campañas realizadas ali no Castro da Torre, e tamén foi o encargado da montaxe da sección de Prehistoria e Arqueoloxía do Museo Provincial de Lugo alá polo ano 91, cando se reabreu o Museo Provincial de Lugo. Iremos dando conta dunha serie de cuestións de intendencia en función das necesidades, pero, como digo, gracias a Aurora Grandal, gracias Luis Francisco López, Enrique Alcorta, Ofelia Carnero e, por suposto, Moncho Vila, Lourdes Castelo e Uxío Novo. Moitísimas gracias a todos e comezamos sin dilación máis as ponencias. Moitas gracias. Comezamos, mentras Aurora Grandal de Anglade soluciona aí uns problemas de conexión para o seu PowerPoint, procedemos á súa presentación. Desde a súa integración como doutoranda en 1988 no Departamento de Xeoloxía, posteriormente Instituto Universitario de Xeoloxía da Universidade da Coruña, o seu labor investigador centrouse no estudio dos mamíferos fósiles de xacementos de Galicia, incluindo o estudio tafonómico dos xacementos e o estudio métrico comparativo das faunas. Realizou excavacións en diversos xacementos de Galicia, principalmente en zonas calcarias da provincia de Lugo, o Caurel, Triacastela, Mondoñedo, estudando as faunas de grandes mamíferos e, ocasionalmente, humanos de diferentes períodos prehistóricos e históricos. Aplicou por primeira vez as análisis de isótopos estables para reconstruir o contexto bioxeográfico e paleoecolóxico e nos últimos anos puxo en marcha un laboratorio dedicado exclusivamente ao ADN antigo na Universidade da Coruña. Hai algún problema? Non. Quita o ratón, por exemplo, porque ao mellor non tes espacio. Iván, podes ajudar? A ver si, quitando o ratón, o mellor tes espacio. Bueno, inconvenientes espontáneos. Pois, como decía, colabora ademais en diversos proxectos de investigación con destacados investigadores nacionais e internacionais para realizar en Galicia este tipo de estudios que agora xa non son tan novidosos como ao principio foron. Dirixeu 3 tesis doutorais, numerosos traballos de fin de grao e máster, publicou máis de 50 artigos en revistas científicas e comunicacións, en máis de 100 congresos nacionais e internacionais,
E tamén participa con frecuencia en xornadas divulgativas organizadas por concellos, museos, organizacións científicas ou centros educativos para divulgar o aínda pouco coñecido patrimonio paleontolóxico de Galicia. Foi secretaria académica do Instituto Universitario de Xeoloxía e desde 2017 ata a actualidade é a súa directora en funcións. Quero decirvos, mentras seguimos con estas cuestións do PEN, que realmente antes, para acortar un poquinho a presentación, non me estendín un pouquiño nas finalidades e nos obxectivos desta xornada. Estamos realmente moi satisfeitos de que esta sexa o 5º ano que podemos realizalas. Como vedes, este ano xa fora da pandemia que nos obrigou a adiar as dos anos anteriores e ao mesmo tempo cambiar tanto a asistencia, que tería que ser exclusivamente en liña, como as datas de realización. Este ano, como digo, volvemos á situación prepandémica, é dicir, temos aforo completo, pero coas medidas hixiénicas obrigatorias, sanitarias e obrigatorias, como, por exemplo, o que comentábamos de levar a mascarilla durante todo o tempo que permanezcamos aquí dentro. Por outra banda, o obxectivo que mencionaba e a finalidade fundamental da xornada pode resumirse perfectamente en 3 palabras: transferencia de coñecemento. Con este obxectivo fundamental, temos que decir que cada ano temos un tema monográfico. Esta vez decidimos que o Caurel tiña suficiente entidade monográfica como para falar de arqueoloxía do Caurel e, sinceramente, tamén aproveitamos as sinerxias locais que se están desenvolvendo no Caurel, como son, por exemplo, as interesantes labouras do Colexio do Caurel, Uxío Novoneira, e da propia Fundación Uxío Novoneira, que desde o local van ao universal, ao global, dun xeito pois realmente exemplar que contribúe e axuda ao desenvolvemento desta comarca, por chamalo de alguna maneira, porque realmente é moito máis grande. Outra cousa importante do Caurel, e xa sei que se nota moito que estou facendo tempo, pero é así, é, por suposto, o xeoparque, non, Moncho? Esa cuestión que tamén contribueu, como decimos, a que a UNESCO o tivera en conta para promocionalo, para divulgalo e, sobre todo, para coñecer a súa importancia. Entón, estamos falando do Caurel dunha parte pola arqueoloxía, estamos falando do Caurel tamén pola parte da xeoloxía, estamos falando do Caurel pola parte literaria, pola parte sociocultural, etcétera, etcétera, etcétera. O Caurel, xa non se me ocurre máis decir, pero bueno, vai agora, sí. Bien, genial. Pois... Pois genial. Deixo vos loguiño e perdonade por estes 5 minutos de retraso que xa vamos ter que quitar de algún xeito a algunha... Moi ben, gracias. Moitas grazas e perdade polo problema de compatibilidade aquí, de última hora. Eu estou encantada de participar e cando me invitaron, pois, quedei encantada de falarvos das actividades do noso grupo na Serra do Courel e a relación coas ocupacións humanas, que en principio non é a nosa finalidade dos estudos no Courel. Nos, no Instituto Universitario de Xeoloxía da Universidade da Coruña, e eu concretamente estudiamos a fauna do Cuaternario, as faunas antigas que vivían na Serra do Courel.
nas edades dos xeos, e nas edades interglaciares tamén. O que ocorre no Courel é unha cousa que non pasa en moitos sitios de Galicia, que é que hai as rochas calcarias. As rochas calcarias en Galicia só están nunhas bandas moi estreitas que van dende Mondoñedo, máis ou menos, pasando por Castroverde. Sí. Perfecto, moitas grazas, Iván. Castroverde, o Courel, rematando na Serra de Enciña da Lastra. E nesas tipos de rocha é onde se forman as covas. As covas calcarias, o karst, que formanse pola disolución da rocha. É unha rocha que se pode disolver e que vai formando cavidades, non? Entón, o que nós temos sempre é... Isto se quitamos antes. Vale, aquí estaba esta. O que temos nos nosos estudos é que os restos óseos dos animais ou dos humanos tamén, non se conservan moi ben nos chans cando son acedos, pero na rocha calcaria e nas covas consérvanse moito mellor. E por iso a nosa investigación concentrouse sempre pois na rocha calcaria, non? Para isto, aquí están nesta... Ai, non se ve aí. Sí, se está, sí. Nestas bandas é onde están concentradas as covas, os xacementos que nós estudiamos máis ou menos e outros que estudiaron outros investigadores, non? Na nosa actividade sempre axudaronnos moito, dende o principio, os espeleólogos, porque son os que visitan as covas. Sabedes que aquí en Galicia a Federación Galega de Espeleoloxía sempre tivo un lema que era practicar a espeleoloxía como deporte-ciencia. Consistía en que non só ir ás covas a subir e baixar por ali, senón facer exploracións máis serias, máis formales, facer topografías, e ter sempre unha visión do recurso científico que son as covas, non? Científico polo seu contido de moitos tipos. Entón, os espeleólogos sempre axudaron moito sinalándonos onde había restos, onde podería ser interesante mirar, ou onde era, ás veces, imprescindible separar os osos, os restos dos animais que estaban no medio do paso dos espeleólogos mesmo, non? Para que non se estropearan así. Isto xa foi antes de que eu empezara cos meus estudos, entón, pois xa tiñamos conciencia de que nas covas había restos óseos de animais, que era o que íamos buscar sempre. As covas, ás veces, pois son así grandes, en Galicia non son todas moi grandes, pero algunhas son máis pequenas e o traballo sempre é máis complicado. Hai que ir moi, disposto a arrastrarse por ali. O que un sempre imagina das covas, dos xacementos, é que hai un recheo sedimentario cos osos que hai que excavar. Isto pasa ás veces, non? Por exemplo, aquí vemos, estos son de Cova Irós, que en Triacastela, é un recheo sedimentario cunha estratigrafía, excávase pois dunha maneira pois como calquer xacemento, seguindo por cuadrículas e tal, pero normalmente nas covas e sobre todo nas covas do Courel isto non é así. Os recheos que pode haber, aunque ainda que este da foto non é de Courel, é de Serra de Enciña da Lastra, son depósitos secundarios, os materiais están movidos de sitio, non hai nada que estea no sitio onde o animal morreu ou onde pasou o que fora, non? É bastante máis complicado, está todo movido, está todo pois cambiado de sitio, non está nunha estratigrafía, non está nun recheo de sedimentos, está esparcido pola cova de diversas maneiras. Ás veces está pois encostrado, ás veces está sencillamente así na superficie, estes restos ten varios miles de anos de antigüidade, están ali postos sencillamente, non teñen outra cousa. Moitas veces o máis interesante está caído debaixo de blocos, que ás veces non é fácil recuperar ou está destruído e ten que quedar ali porque non se pode sacar. O que nos atopamos sempre no Courel pois foron nas especies pleistocenas, que son as que nos estudiábamos máis, pois osos pardos e osos cavernarios. O Courel eu penso que era como o paraíso dos osos, porque non hai outros animais, outros depredadores. Non hai, por exemplo, en zonas de Europa hai osos e hienas e leóns das cavernas, como grandes carnívoros,
Pero aquí non hai, prácticamente non atopamos restos de outros máis que osos. Os osos cavernarios que eran herbívoros, que vivían pois tranquilamente nas zonas máis baixas normalmente, da serra, e os osos pardos do Pleistoceno, algúns deles pois que vivían en outras covas, por exemplo, na Arcolla, na Sima Paleira, e o oso cavernario pois de Liñares, que Valdabraira tamén chamado, ou a Ceza. Bueno, o que pasou con isto é que aquí tedes unha curva climática, esta é a parte máis, fai 60.000 anos, esta é a actualidade, que está así un pouco máis, chega un pouco a actualidade. E a gráfica non é só do Courel, pero podedes ver, isto representa o oso cavernario, o oso pardo, vedes as fluctuacións climáticas que houbo fai miles de anos. Entón, aquí en azul está o que sería máis ou menos o último máximo glaciar, era unha época glaciar na que o Courel estaba debaixo dos glaciares. Vedes como o rexistro interrúmpese, non hai nada, non atopamos nada, porque, claro, se estaba cheo de glaciares, pois a fauna, primeiro, non podía vivir nas cumes, porque estaban cheas de xeo, pode que en zonas máis baixas sí, pero non atopamos, porque despois, cando todo ese xeo fúndese, pois circula polos vales, polos ríos, polas covas mesmo, e pode arrastrar todos os materiais, entón, ao final, pérdense. E despois xa, cando chega o último interglaciar, o actual, a época templada actual, pois xa o que atopamos xa é outro tipo de fauna, porque, por exemplo, moita da fauna antigua como o rinoceronte, que no Courel non atopamos na serra, concretamente, isto é de outro sitio, pero, bueno, os osos cavernarios tamén extínguense, xa atopamos fauna silvestre como actual e fauna doméstica, da que andaba pola serra e de vez en cando, pois, caía por ali. Así que, neste contexto, nos ímos explorando as covas, e o que pasou, pois, ao principio de todo, foi a aparición dos primeiros humanos do Courel, os primeiros humanos atoupados, non os máis antigos, precisamente. Estas estaban na cova da Arcolla, había información de que había restos humanos, en colaboración, por encargo da Consellería, fúmolos a buscar cos espeleólogos, un deles aquí presente, outro, por desgracia, non. E atopamos isto, que son unha serie de restos humanos que estaban ali, xa nos dimos conta que non estaban como in situ, aquilo parecía que estaba movido, seguramente moita xente que pasou por ali foi movendo os restos, intrigáronos bastante a todo o mundo, fixemos as datacións, e as datacións por carbono 14 sitúanos nos últimos, son estas gráficas de aquí, ten un marxe amplo nos últimos 300 anos. Falábase da Guerra Civil, falábase da Guerra Carlista, estudiounos Fernando Serrulla, o forense, atopou máis osos despois, moitos anos despois foron por outra zona da cova e atouparon onde estaban realmente os esqueletes, que ainda conservaban unha bota, como pode verse aquí, un casquillo. Entón, isto foi algo recente, foi un episodio oscuro, un episodio terrible que ocurriu ali, pero que en principio, deixou un pouco a pegada de pensar, haberá máis restos humanos, non haberá, que se poderá atopar por aquí, A segunda cuestión que nos interesa aquí para esta charla foi o que ocurriu no sumio de Chandolindeiro. Chandolindeiro é unha cova que é un sumio, este é un primer croquis, este sería o exterior, máis ou menos é unha cousa esquemática, avánzase un pouco pola cova, hai que baixar, e despois aquí abaixo hai unha cousa que se chama Sala del Asta, que está aquí escrito, e isto é porque había un corno por ali colgado. O que ocurre con esta cova é que é unha dolina colapsada, é unha zona de afundamento dende o exterior cara ao interior da cova, Entón, sería algo parecido a isto, o esquema, e nos, a asta que vemos, que non é unha asta, é un corno realmente, pois estaba por aquí colgando destes depósitos. Isto visitámoslo fai moitos anos, un pouco de casualidade, porque estábamos traballando noutra cova e os espeleólogos dixéronos imos explorar aquí, queredes vir con nós? Bueno, pois imos, fomos un grupo grande de xente, e ali apareceu
Aquí está a famosa asta, máis ou menos, non? Hai que lle din agora que non é. Lle din o que non é. Que fixe, perdón. E atoupamos, non quero facer nada desto, teño que facer. Atoupamos os restos de unha humana, de Elba. Os restos de Elba, é que xa sei o que pasou, é que é unha... Os restos dunha humana de Elba, que chamamos despois, que estaban pois no derrubio desa zona, non? En este sitio desta caída, non? Entón, baixamos outra vez, moitos anos despois, porque non houve posibilidade de ir de seguido, porque a cova é moi complicada, hai que ir cos equipos de xente que sabe baixar e con seguridade e todo isto. E atopamos máis restos, estaba todo colapsado, estaban mezclados os blocos, a arxila, os osos, todo caído de enriba, non? No medio este sería o croquis máis recente, este sería a dolina fundida, este sería o depósito aquí, que co paso dos anos estáse desmantelando totalmente, está caendo, ano tras ano está todo máis destruído e os osos están máis esparcidos, non? E así se foron atoupando restos desta persoa e foron atopándose tamén, aquí tedes varios restos óseos, non? E foron atopándose tamén algúns animais, con ela que falamos despois. Bueno, aquí o estudo anatómico forense fixo o doutor Fernando Serrulla tamén, igual que os outros restos, non? Porque o especialista sacou moitísimos datos da vida desta persoa, das súas patoloxías, da súa talla, da súa forteza que tiña, porque tiña os osos con unhas insercións musculares moi potentes, tiña moitas patoloxías, era unha muller entre 20 e 40 anos, máis ou menos. As patoloxías, bueno, que se teñen cando non se ten unha alimentación así moi boa, e na antigüidade, por suposto, non? E aquí quería facer un inciso para falar desto, porque é interesante, como se estudan os restos, como se estudaron os restos desta persoa. Ademais da parte anatómica, fixeronse estudios de ADN. E o ADN, eu quería distinguir que hai dous tipos de ADN, non? O ADN mitocondrial é un ADN que está nas células, nuns corpúsculos que se chaman mitocondrias, e que teñen unha herdanza materna, veñen sempre por vía materna. Entón, todo o mundo ten o ADN mitocondrial da súa nai, e, polo tanto, da súa avoa materna, e así sucesivamente, non? Entón, este ADN úsase para estudiar as filoxenias, para saber as orixes, como son as orixes dos animais ou das persoas, de onde veñen, porque ven sempre por esa vía materna. O outro ADN, que é o que está no núcleo, este ven do pai e da nai. Entón, como entremezclase moitas veces, pois é máis difícil, non se pode seguir un linaxe co ADN nuclear. En cambio, pódense saber moitas características das persoas, non? Eso sí. Entón, o ADN mitocondrial que se fixo, bueno, isto está aquí a explicación de por que heredase por vía materna, non? É porque as mitocondrias están no óvulo, entón sempre, nos animais, nas persoas, en todos, sempre son as da nai, non son as do pai, non? Na historia da humanidade estudouse moito estes linaxes maternos e foron indo para atrás, cada vez máis, ata chegar a famosa Eva mitocondrial. Os principios, bueno, máis ou menos, había máis de unha, claro, pero isto comenzou en África, a humanidade moderna, Homo sapiens, e co paso do tempo, ese ADN mitocondrial heredado por vía materna, pois a veces vai tendo un pequeno cambio, entón vai tendo unha letra distinta, se lle pon un nome distinto, non? Empezou na L, e despois saliron de África, foron a N, a M, chegaron a Europa, estiveron por aquí, cambiou un pouco, chegou a aparecer este grupo que é o U5, e o U5, que estaba de Centro Europa, migrou por moitos sitios, e a nosa Elba, do Courel, é dese grupo U5. Así que chegou descendente de xente que viña de por aquí, fai moitísimo tempo, claro, entre 11.000 e 20.000 anos, sería máis ben 20.000, porque a propia Elba ten casi xa os 11.000,
e chegaron aquí. Este é un estudo completo con moitos outros humanos destas épocas, máis ou menos, dos humanos modernos europeos, e o que vemos é que é do grupo de cazadores-recolectores europeos do Mesolítico. Despois chegaron outros, máis adiante chegaron outros que viñan máis das estepas e de Anatolia e seguiron un ritmo distinto e xa eran a xente neolítica, a xente que cultivaba plantas e que facía outras cousas. Elba ainda non era dese grupo. O que pasou, bueno, están aquí un pouco os parentes de Elba, poderíamos decir, están en Alemania, están en Italia, están en toda Centroeuropa, por todas partes, é unha cousa que foi moi extendida e que chegou hasta aquí, non? Co estudo do ADN mitocondrial, entón, sabemos a linaxe, e co estudio do ADN nuclear sabemos rasgos anatómicos seus. Por exemplo, sabemos que tiña o pelo negro, os ollos moi oscuros e o pel moi oscuro. Ainda na reconstrucción que se fixo non está tan oscuro como poido ser que fora. E sabemos, por exemplo, que tiña intolerancia á lactosa, que era algo común naquela xente, porque eles non eran gandeiros todavía, non tiñan leite. Entón, a tolerancia á lactosa xurdiu cando a xente empezou a tomar leite. Entón, foi unha mutación que foi favorable, non? Así que Elba é a primeira persoa que temos, a primeira courelá, ou por lo menos que pasaba por ali, que é o que pensamos máis que vivira ali, non? Porque nesa época non hai rexistro de ningún outro, non atopamos nada desa idade no Courel máis que osos. Ten 9.100 anos, máis ou menos, é unha muller, como xa diximos, non é moi grande, pero era forte, como todas. Ten o pelo, os ollos oscuros, patoloxías de esforzos, de traballos duros, o linaxe mitocondrial é o dos cazadores-recolectores. Xenéticamente, Elba ten un componente antigo, cando se estuda o ADN completo, un componente antigo que lle queda aí, que moi poucos teñen, na península ningún ten ese componente xa. Tiña certas carencias nutricionais, xa estivo, a alimentación que tivo pois era baseada en recursos terrestres, pero con moito vegetal, non era só carnívora, aínda que era das cazadores-recolectores, non era unha carnívora que estivera comendo carne todo o día. Tiña unha caries, probablemente desa época, como non había trigo, nin fariña, nin nada desto todavía, pois sería de comer, o mellor, pois froitos secos, non? Londras, cousas así. Era intolerante á lactosa, por suposto. E a súa morte foi accidental, foi un afundemento, non é un enterramento que é o común cando se atopan esqueletos mesolíticos e tal, son porque hai enterramentos nas covas. Neste caso non foi un enterramento, neste caso era Elba na súa actividade diaria. Pasaba por ali, afundiu todo e ela caeu. E o curioso é que está no mesmo paquete de blocos, arxilas e osos, hai 3 uros. Os uros son os antergos da vaca doméstica, salvaxes. Eses 3 uros están con ela no mesmo paquete, no afundemento, non? Esa é a diferencia un pouco que ten con outros sitios, porque outras covas son simas nas que a xente cae. Os animais caen no oco e morren abaixo e van acumulándose ao longo do tempo restos de moitos animais. En este caso non é unha caída, é un bloco inteiro desplazado cara abaixo cos osos mezclados da muller e dos uros. Por iso pensamos, que relación teña a muller cos uros? Estaban moi perto cando eso afundiu, non? Esta é unha foto dos restos dos uros xa un pouco reconstruídos, porque estaban bastante destrozados. Aquí vedes un cráneo de un, os cornos non están enteros, este é un corno de outro, este é un pois a medias un pouco. Este é o que estaba ali, este de aquí era o que estaba ali na rocha, non? Son animais xoves, son machos probablemente polas dimensións e son de tamaño pequeno. Comparados con outros de Centroeuropa son moi pequenos. Pero nós non sabemos se isto é normal nesta cronoloxía, que sexan así pequenos, porque non hai casi estudios que en toda Europa que fixeran a datación dos uros ou que fixeran estudios completos. O ADN mitocondrial, que tamén fixemos dos uros, dinos que son bastante diferentes, son de linaxes totalmente distintos. Por exemplo, hai un deles que está máis perto de uros ingleses que dos outros uros, na linaxe mitocondrial. Nós sabemos que os bisontes, por exemplo, que poderían ser un pouco o equivalente actual aos uros antiguos, teñen manadas
por liña materna, máis ben tamén. Esperaríamos que foran máis parecidos, pero non sabemos se é normal isto nos Uros ou non, porque ninguén fixo isto nos Uros, tampouco en ningún outro sitio. Entón, adelantámonos nos estudios e estamos esperando a que alguén faga máis estudos por outros sitios, se faga adaptacións. E despois, xa por último, temos outra cousa que xurdiu a raíz deste estudo dos Uros. Nos non pensábamos estudiar a humana, non pensábamos estudiar os Uros, non pensábamos estudiar nada deso, pero cando xa pois veu a oportunidade, fixemos outra cousa, non? Que foi estudar outros restos de animais que non eran os que nosotros tiñamos pensado estudar. En moitas das covas atoupamos restos de animais domésticos. Normalmente, pois eso, caídos encima, toda a entrada, e sempre decíase que eran animais que a xente tiraba, animais mortos, vacas enfermas, cousas así, non? Que eran recentes todos e que estaban ali. Bueno, sempre estaban un pouco, como non eran o noso obxectivo, pois deixábamos ali ou non os estudiábamos moito, ou recollíamos o que fora, pero eran fauna doméstica que pensábamos que era moi recente. Nós o que sabemos é que a ocupación do Courel, polo menos na época romana e anterior, na época castrexa, pois hai moitos castros, hai moitos sitios. Bueno, pensábamos que como moito pois podería ser desa antigüidade, non sei, non tiñamos tampouco unha idea moi clara con estes animais domésticos, non? Pero a raíz de estudiar os Uros, estudiamos as vacas. Dos que tiñamos, estudiamos as vacas. O estudio en varias covas da serra e de un pouco dos arredores da serra, non? O obxectivo, por exemplo, na cova da Tara, pois sí que é unha sima, é unha caída. E debaixo xusto, pois hai restos de vacas e de ovellas, cabras, de moitas. O problema desto é que, claro, non sabemos de que época son, hai que datalos unha por unha, porque hai unha mezcla aí de idades, non? O que vimos, por exemplo, foi que son vacas moi pequenas. En comparación coas vacas actuais, son vacas pequeniñas. Como serían agora as cachenas de montaña que son pequenas, pois estas ainda máis pequeñas. As vacas son pequeniñas, as ovellas tamén son pequeniñas, como a ovella de montaña, a raza actual, tamén son ovellas moi pequeniñas, pero extremadamente pequeniñas, ademais, non? Que é unha cousa curiosa, e que quereríamos seguir estudiando se poidéramos. E as datacións, esta é un pouco fea a diapositiva, pero bueno, aquí estas son as datacións que fixemos de vacas de Courel, as de abaixo son do castro de Valdeorras, isto xa é fora do Courel, en Valdeorras, da época castreña, prerromana, digamos, da época xa da romanización. Temos aquí, vedes que estamos falando de 400 anos antes de Cristo, 100 anos despois de Cristo, estas son as de Valdeorras, non? E as de Courel, que están aquí, pois non son tan recentes. As máis recentes que temos son da Idade Media, pero do principio, vamos, de 400, 600, 700 anos. O ano 600 ou 700, perdón. Temos unhas cantas en algúns sitios, temos outras un pouco máis antiguas, tamén da época máis ou menos da romanización, e temos outras máis antiguas, da Idade do Ferro, temos outra máis antigua, que xa é máis ben da Idade do Bronce, e temos incluso unha que é máis ben calcolítica. Entón, estas son vacas de verdade, vacas domésticas, son pequenas. O pouco material que temos son osos pequenos que non son esqueletos, nin se poden facer grandes estudos, pero se poden medir e vemos que non teñen nada que ver con animales silvestres, son animales domésticos que andaban pola serra, que caeron encimas, e se as vacas andaban pola serra e andaban por ali pastando era porque os humanos estaban ocupando a serra tamén, por algún sitio, non iban ter as vacas por aí perdidas, non? Entón, a presencia destes animais domésticos na serra, sendo unha investigación que é colateral a nosa, porque nós non nos dedicamos a isto, pero temos estes datos aquí, pensamos que pode dar moitísima información a presencia destes animais domésticos, o seu estudo, para coñecer máis sobre a ocupación da serra. Por último, o análise destas vacas do Courel de distintas épocas, o que deu foi que son esta cosa que parece aí un torbellino, son todas os posibles tipos de vaca doméstica que hai na actualidade, non? As vacas están moi diversificadas polas razas, os entrecruzamentos e todo isto. E vemos que xa a máis antiga de todas, a do calcolítico, é xusto como un tipo central do que parten todas as demais ou moitas das demais. Pero as demais xa están diversificadísimas, están moi diversificadas, non son un só grupo de vacas que chegou ali e xa está, senón que xa son como vacas procedentes dun stock moi grande de vacas moi diversas e que estaban ali. O sea, xa que non é algo puntual de unha vaca que chegara, unha vaca que estivera, unha pequena manada, xa é unha cousa
moi extendida e diversificada, xa pois dende por lo menos a idade do bronce, que tiña que estar aquelo totalmente xa colonizado, non? E con isto remato, espero non haberme pasado moito do tempo, porque quería engadir que estes estudos dos animais domésticos nas covas, por exemplo, pois non son estudos que non está facendo ninguén realmente. Nós non damos abasto xa con tanta información, non? Entón facemos o que podemos. Pero é algo que está presente que sería necesario pois estudar un pouco máis. Tamén sabemos, por exemplo, que hai covas nas que hai restos arqueolóxicos, pero nós neso non entramos porque non é a nosa función, pero os restos óseos que aparecen por ali tirados e que decían que eran vacas modernas tiradas e tal, pois non son tal. E son merecedores de estudo tanto as vacas como outras especies, claro, das que hai. Porque penso que poden dar moitísima información sobre, en realidade, sobre o pasado de Galicia e do Courel en concreto. E nada máis, moitas grazas. Como vamos ben de tempo e aínda a pesar de que temos a posteriori a última hora da mañá unha mesa redonda e un debate coloquio para traer a colación tamén as ponencias realizadas para tanto os presenciais como en liña, se hai algunha concreción, algunha cuestión moi definida ou concreta que querades aproveitar agora, temos 5 minutiños e douvos entón a palabra tanto presencial como en liña a través do YouTube. Algunha puntualización para Aurora nesta interesantísima exposición? Aurora, moitas gracias. Pois, visto que non, procedemos logo. Ofelia e Luís, cando que irades. Fechas eso, por favor. A ver como se fai. O pense non está. Me parece que cargou uno aquí. Sí. Bueno, repito, bos días a todos, graciñas a todos por vir, estar con nós. É un placer presentar a Luís, que supoño que é un bello conocido xa de todos, porque xa nos acompañou noutras xornadas. Luís Francisco López é arqueólogo profesional, membro do equipo de Arqueoloxía e Restauración da Sociedade de Terra Arqueos, formou parte de diversos proxectos arqueolóxicos do CSIC, é director de numerosas intervencións arqueolóxicas en xacementos da comunidade galega, como no Castro de Laias, no Castro de Vigo, nas Burgas de Ourense, no Castro de Santa María de Cervantes ou no Castro de Castañoso na Fonsagrada. De igual modo, dirixe prospeccións en Asturias, Castela e León. Nos últimos anos, codirixe xunto con Yolanda Álvarez e Miguel Ángel López Marcos intervencións para a posta en valor de xacementos destacados como a cidade de San Cibrán de Las, o Castro de Baroña, o del Viña, Santa Tegra ou o Castro de Viladonga, de cara a unha rentabilización social do patrimonio que promoven distintas institucións autonómicas. É coautor de numerosos artigos en revistas como Croa, Cadernos de Hiperhistoria e Arqueoloxía, así como ten colaboracións en diversas obras colectivas. No ano 2021, por fin, despois encontrou tempo, e presentou a súa tesis. Ora xa é doctor en prehistoria pola Universidade Complutense de Madrid, e a tesis titúlase Castros y territorio, evolución del poblamiento castreño y de los procesos de territorialización en la Sierra Oriental Gallega y sector meridional lucense. Pero é un gran coñecedor do Courel, é un gran amigo aparte de todo eso. Bueno, pois ala, tócache. Bueno, pues a ver, nada, ante todos agradecer a invitación a estas ponencias. Bueno, veño un poquinho a contarvos un pouco os últimos traballos que realizamos aí no Courel, pero bueno, en definitiva veño a presentarvos un pouco esta trayectoria que máis ou menos vai desde os anos 90 hasta ahora, no que fixemos moitos traballos en todo este territorio, non só no Courel, ni en toda a zona meridional lucense, na zona das Serras Orientais de Lugo, que un pouco se plasmaron no
na tesis doctoral esta que acaba de comentar Ofelia. Bueno, en principio, titulei Revisión dos modelos de ocupación castrexas no territorio do Caurel. É un pouco unha revisión dos modelos de ocupación castrexa en xeral en todo este territorio. Un pouco que quería deixar desde o primeiro momento un pouco o concepto do que a cultura castreña como é a base do traballo que estamos a presentar aquí. Está claro que os poboados castrexos teñen unha trayectoria moi importante de casi 1000 anos, entón hai unha diferencias bastante importantes de uns xacementos de tipo castreño a outros, non? Todos estes traballos que nos intentamos facer, tratamos o castro como a unidade básica de organización social e territorial. É dicir, o poblado en realidad castreño permítenos traballar con un poboado que está delimitado, como tal podemos considerar como unha unidade que interactúa no territorio e que podemos empezar a traballar con él, non? O orixen do poboamento castrexo un pouco ven en relación á estabilización das comunidades no territorio. Responde a unha decisión de por primeira vez de que unha comunidade se asenta definitivamente nun territorio facendo unha delimitación do seu hábitat, non? Para dominar un territorio en concreto e manter unha autosuficiencia sobre ele, non? O castro, como vos decía, como unidade básica social e territorial, tanto a fisonomía que presenta este tipo de poboadas como a súa situación en relación co territorio e a súa autonomía supón un cambio evidente respecto dos momentos anteriores. O novo tipo de poboamento define o seu lugar de hábitat a través de unha clara delimitación mediante estruturas, fosos, murallas, que require este sistema de delimitación. Estamos a falar dunha cohesión social das comunidades castrexas e da afirmación como grupo de cara ao exterior, con a afirmación dunha comunidade en frente a outra, non? Temos unha amplitude cronolóxica moi importante, moi grande. En casi 1000 anos de duración do mundo castrexo, como é de supoñer, hai unha gran diversidade tanto nas súas estruturas como no tipo de comunidades que habita, non? Hai sitios como Caurel, do que falaremos máis en concreto, no que este proceso está por estudiar, non? En liñas xerais, nos inicios da Edade de Ferro, os poboados están en zonas moi altas, moi fáciles de definir, con certo aillamento natural, vai evolucionando hacia zonas máis agrícolas, nas que pasan de castros singulares a unha certa complexización en torno á segunda Edade do Ferro, sobre todo cando notan a presencia de Roma, non? Este tipo de asentamentos non desaparece coa chegada de Roma, senón que, curiosamente, se fundan novos poboados ante unha nova organización do territorio. Isto non quere decir que xa sea unha organización similar, que logo xa veremos. O traballo que plantexamos é a través dun análisis morfolóxico dos conxuntos dos poblados, de tipo castrello. Asentamentos que están delimitados, como dixen antes, artificialmente por medio de fosos, parapetos e murallas. Ocultan diversas realidades cronolóxicas, culturais e funcionais. Normalmente vemos todo como castros, pero se facemos unha lectura dos asentamentos fortificados de morfoloxía castrexa, desde a súa implantación case ao final da Idade da Bronce ata as súas últimas fases, xa plenamente integrados na estrutura romana, podemos comprobar que pouco teñen que ver poboados do século IX a.C., como os da Segunda Edade do Ferro, a partir do século V a.C., ou cos construídos ou transformados ca irrupción de Roma. Cando, tras a desarticulación da sociedade castrexa, as poblacións indígenas seguiron habitando na mesma rexión e mantiveron técnicas de tradicións constructivas propias, pero nun contexto radicalmente diferente. Está claro que temos que ver moi claro que nos atañe no que vamos a ver na zona do Caurel o gran impacto de Roma neste territorio. Nos intentamos estudar non só os lugares de ocupación, os castros, sino o territorio de explotación.
Entón, vese clarísimamente que a chegada de Roma produce un forte impacto nas dinámicas socioeconómicas que xa estaban ali, como acabamos de ver na ponencia anterior, xa temos xente que habita desde o 9000, que se sepa polo menos. Non quere dicir que ali non haya nadie, pero sí que se ve clarísimamente que hai un gran impacto cada chegada de Roma e un aumento demográfico moi importante. Todos estes cambios, cambios que hai no mundo prerromano son moi visibles neste sector, moito máis visibles que noutra zona que o mellor a transformación foi máis progresiva. Neste caso, non é o mismo que, por exemplo, na costa. Neste caso, o impacto da chegada de Roma é moi contundente e o impacto vese moitísimo máis. Está claro que estas transformacións, ademais, nesta zona, teñen que ver moito co tema da minería. A minería aurífera, que é unha das cousas que a Roma lle interesaba moito, e xustamente todo este territorio que estamos a falar ten unha importancia mineira, sobre todo aurífera, moi grande para o Imperio Romano. Temos que valorar, ademais, que todas estas transformacións están moi camufladas, porque, aparte de que hai uns cambios moi importantes nas sociedades persistentes, hai unha pervivencia nos modos de tradicións constructivos. Entonces, están moi enmascarados todos esos procesos en relación coa propia morfoloxía dos xacementos. Como vedes, no Imperio Romano, isto puxena xa moitas veces, está traballando a minería aurífera prácticamente en todo o imperio, pero, en concreto, na zona noroeste da península, e máis en concreto na zona esta do sur de Lugo, a dimensión minera aurífera en época romana é moi importante. Non só o río Sil, o río Olor, o río, recientemente vimos o río Sarria, o río Neira, o río Navia, prácticamente todos os afluentes da marxen esquerda do río Miño son todos auríferos. E hai unha serie de explotacións, por decir, hai un número moi importante de explotacións. Esta pegada de Roma non a podemos obviar, ou non pasar por encima. Na zona, por exemplo, da zona de Sarria, hai unha concentración moi importante de xacementos castrexos que van ter que ver un pouco co que falaremos, porque realmente estaríamos a falar prácticamente dunha zona do graneiro, por decirlo de alguma maneira, que abastece logo unha serie de poblados que hai na zona da montaña. Vemos claramente unha concentración moi importante de poblados, no que xa estamos a detectar unha serie de recintos campamentais que nos estaba falando un poquinho deste control territorial. Hai unha serie de campamentos que se toparon recientemente na zona toda de sur de Lugo e unha serie de xacementos que nos está a falar da construción dunha serie de poblados aparentemente castrexos, como vedes este que se ve aquí, claro, que é a Recacha na montaña dos Ancares, no que claramente é un recinto para un destacamento militar romano. Fixemos unhos sondaxes e vimos clarísimamente todos os elementos que se corresponden con esa edad. Despois, o castro, por exemplo, poñemos tamén castros que parecen como o castro do Xeriz, no que xa sufren unha certa especialización importante no cultivo de cereal, para almacenamento, seguramente para abastecer a outras poblacións. Falamos que no momento que xa apuntaremos, pasamos de ter unhas sociedades autárquicas que ocupan unha serie de poblados para pasar unhos xacementos especializados que se combinan uns cos outros. No Caurel xa se fixo moitos traballos desde fai moitos tempos, os traballos que se fixeron nos 80 por o equipo de Luzón, Sánchez Palencia, no que participaron Acuña, Felipe Arias, Camaño, unha serie de profesores que fixeron un traballo no que xa se destacou a importancia da minería no Caurel. Foi un traballo que puxo en relación ao poboamento castrexo con todo este tipo de explotacións. Fixeronse tamén o traballo que fixen nos anos 90 sobre o territorio como traballo de licenciatura. Tamén xa destaco aquí, xa vedes que poño aquí unha serie de castros romanos e castros prerromanos. Como vedes, hai unha dimensión importante de castros romanos en relación cos prerromanos.
Foi un traballo que se fixera, bueno, xa non tal. Despois fixeronse traballos a través de Antonio Álvarez Núñez, que escavou o Castro de Sobredo, o Castro da Torre, no que xunto con traballos que fixeron na minería tal, volveron a poñer un pouco en ensalzamento este tipo de poboados. Despois fixeronse unha serie de limpiezas, Iván estuvo traballando en unha serie de castros tamén. Prácticamente todos estes xacementos xa veremos, nos están falando dun momento moi concreto. Fixose fainada por Brais Curras unha serie de sondaxes nas minas, nas explotacións, que deron unhas datacións moi concretas. E, bueno, no ano 2019, cando fago eu este estudio da zona sur de Lugo, por decirlo de alguma maneira, na que o obxectivo que temos aquí é a revisión en afondar o coñecemento castrexo en xeral. Este traballo procede de intervencións feitas desde os anos 90 hasta o ano 2019. O estudio incide especialmente na segunda idade do ferro e nas transformacións que se producen durante o contacto de Roma, prestando especial atención na construción da paisaxe social a través do análisis diacrónico e territorial marcada por unha intensa actividade mineira. O marco territorial desta intervención corresponde co sector meridional lucense, que xa está desvendo aí, na que se analizaron nunha zona dunha alta densidade de explotacións auríferas, máis de 700 poblados castrexos, máis de 450 explotacións auríferas. Todo este traballo está feito na zona dos Ancares, na zona do Valde Neira de Sarria, na zona de Sabiñao, na zona de Terrachaga, Valde Lemos e na zona do Caurel, que é a onde lle prestamos unha certa especial atención. Todas estas non só nos baseamos nos traballos de prospeccións, como vedes aí están en amarillo unha serie de concellos que foron prospectados, a maior parte de todo o traballo da zona toda do Bierzo, senón en traballos tamén a través de fotointerpretacións aéreas, análisis territoriais e, sobre todo, tamén diferentes excavacións que se realizaron en diferentes xacementos. Aí os verdes son excavacións feitas por o noso equipo e en amarillo outras excavacións que se fixeron, que nos veñen a complementar os datos sobre esta incidencia que vos estou a comentar. O que se fixo en todo este territorio, aparte que comentamos, temos un apoio de datacións radiocarbónicas estratigráficas de excavacións, ven a complementar o fundamental do traballo que, por decirlo de alguna maneira, o estudo da morfoloxía dos poblados, que ven un pouco enmascarar ou a definir unha serie de connotacións cronolóxicas de evolución castreña. Esta revisión parte desos aspectos morfolóxicos. Consideramos todos os recintos neste traballo, non só os recintos propiamente castrexos, todos os recintos asimilables a ese tipo de construccións, é dicir, todos os poboados delimitados por estruturas, fosos, murallas, parapetos, por exemplo, independientemente do seu tamaño e forma. Vedes, por exemplo, que pouco teñen que ver aquí un xacemento, por exemplo, claramente mineiro, como un xacemento de mínimas dimensións, con un complexo como o Castro de Formigueiros, ou este que claramente, puxen a propósito, é un destacamento militar romano, un castro mineiro como o de San Estevo aquí do Caurel, ou este de Pena do Castro tamén do Caurel de Villamor. Pouco teñen que ver uns cos outros. Entón, ese análisis morfolóxico nos pretendíamos un pouco para sacar ese tipo de elementos que diferenciase uns de outros. Pretendese determinar algúns dos rasgos esenciais dos castros que establecían pautas que definían poblados afines. Definidos unhos grupos a partir do seu análisis morfolóxico, baseados en elementos diagnósticos que nos permitiron abordar as características consustanciais do emprazamento, pero, sobre todo, incluye
incidiuse nos parámetros que reflexan as características creadas polas comunidades que os construen. É dicir, os elementos artificiais construídos para converter o espazo elixido nun poboado delimitado. Trátase aspectos como a densidade de delimitación, a superficie ocupada, a superficie transformada, a superficie habitable, un pouco que nos veñen dicir o esforzo invertido, o grado de complexidade dos diferentes castros. Esta articulación, tamén incidimos na articulación dos espacios, os parámetros estén relacionados co tamaño, que a comunidade cohabita, e que a capacidade técnica, que tamén é unha cousa que se estudou. En definitiva, púidose comprobar como son valiosos indicadores da estrutura da sociedade castreña, dos seus aspectos funcionais e, en ocasións, con un claro valor cronolóxico. Vedes aí, por exemplo, un dos xacementos no que se intenta ver os elementos construídos, e aquí tamén se ve un pouco a capacidade, a relación da superficie total construída e a superficie habitable conseguida. O que se fixo, tras esta análise, pudose determinar unha serie de recintos, creo que de 700 e pico, pois evidentemente da cultura castrexa quedábamos casi con 400 e pico, porque hai unha serie de recintos que non corresponden ca ventana temporal que estamos falando, son posteriores ao que se considera cultura castreña. Algúns claramente xa son recintos romanos, tipo campamental ou vinculados ca minería de ouro, pero tamén se puderon identificar algúns conxuntos homoxéneos que podemos diferenciar entre poboados, por decir de alguma maneira, aquí postos como no grupo 1, que son castros que teñen unha posibilidade moi grande de ser castros do momento ou que se como construídos en época anterior a Roma, e o grupo 2 que clarísimamente ten que ver co mundo romano. Parecen responder a estrategias territoriais e tramas sociais totalmente diferentes. Os asentamentos da Edade do Ferro, que serían os castros propiamente ditos, que responden cas estrategias territoriais coherentes con tamaños e estrutura social castrexa. E os recintos romanos conservan rasgos morfolóxicos castrexos, pero polas súas características locacionais, tamaños e formas de delimitación, temos que considerar como pezas da trama de poboamento establecida desenrolada baixo o poder de Roma xa. Polo menos o último cuarto do século I despois de Cristo. Vedes, por exemplo, poño aquí un exemplo dunha serie de castros mineiros que incluso profundizamos un poquinho máis e vemos como hai castros que simplemente utilizan a enerxía hidráulica para facer a súa delimitación. Este tipo de, vedes que hai H1, H2, H3, o castro de Cervantes, que neste caso faise tamén con enerxía hidráulica a súa delimitación, pero aproveitan todo o material sacado de aí para construir. E hai outros que xa directamente forman parte dunha propia explotación aurífera. Hai unha serie de xacementos vamos a ver que claramente teñen unha afección prerromana. Non podemos tampouco falar despois, xa veremos que este tipo de xacementos teñan logo unha posterior ocupación en época romana, pero estes polo menos todos parece indicar que son construídos neste momento anterior. Son recintos que se clasificaron un pouco según a disposición dos seus recintos, aos seus modos construtivos, nos que máis ou menos pasamos dunha serie de xacementos máis simples a xa un momento xa de complexización que estábamos falando nese momento último da Edade do Ferro. E despois hai unha serie de xacementos clarísimamente, recintos e castros xa romanos, que construídos en ese momento, que no Caurel van ter moitísima importancia, sobre todo por esa dimensión de explotación aurífera. Aquí hai claramente unha serie de xacementos que vedes claramente como este campamento, ou este que parece un castro simple e un destacamento romano, ou como xa temas castros tipo fortalezas ou fortines, que son, por exemplo, castros que están moi presentes no Caurel. E, desde logo, os castros que xa vos comentaba antes, que están vinculados á minería, como o castro de San Lourenzo.
Por exemplo, a explotación que hai en Pola de Barallón, conocela de sobra, dos surcos convergentes, que pese a que o castro este de San Lourenzo recientemente publicaron nas redes unhas datacións dicindo que é un castro prerromano, a única posibilidad que ten este xacemento de ter asentamento prerromano é que construíran o castro romanos encima dun que xa existira, non? Cousa que dudamos bastante. Está claro que esta mina, unha das minas que hasta foi pouco estaba moi conservada, ten varias fases e un deses canais que baixa, que aproveita a infraestructura desta explotación, vai a, veis aquí nesta, creo que está funcionando, vai a dar o castro este por este canal que é o que fai a súa delimitación. Despois tamén tivemos en conta o tema dos emprazamentos. Os emprazamentos, a hora de falarnos do tema das súas características, é moi importante tamén telo en conta. Sobre todo temos aquí os castros os 58 castros. Eu no estudio, cando falo de Caurel, vai en conxunto con Caurel e o Val de Quiroga, porque é a comarca que máis ou menos considere que ten que ver. Entonces, creo que de 98 castros recintos, 58 consideramos de tipo castreño, no que vedes que a maior parte, que está aquí abaixo, a maior parte todos é de filiación romana, e aquí temos unha serie de poblados. Un exemplo moi importante deste análisis dos tipos de emplazamento e dos castros mineiros en relación por exemplo, en relación co tema da auga. A presencia dunhas fontes manantiales ou a auga é moi importante cando vas a construir un castro, cando fundas un poblado. E hai unha serie de xacementos que de repente aparecen nas ladeiras que están construídos con enerxía hidráulica, cando ese parámetro de elección da auga xa non ten moita importancia e relevancia, porque a propia infraestructura para facer os seus fosos xa levan auga ao pé do propio xacemento. Por iso encontramos unha serie de xacementos que nunca hai castros situados a media ladeira en lugares que nunca serían escollidos anteriormente á chegada de Roma. En lugares abruptos onde o aporte artificial de auga permite cultivos intensivos en ladeiras que antes era imposible. A elección da maior parte deste tipo de emplazamentos serían impensables fora das estrategias político-económicas impostas por Roma. Vedes, hai unha diferencia clarísima, un castro, por exemplo, o castro de Vilar que vedes arriba, con un castro en llano que non ten moito que ver. É moi relevante para tamén determinar estas cousas. O que é moi interesante en este sentido é que vedes que de todo o territorio que estuvemos traballando detectamos unha serie, vedes onde están prácticamente postas todas as explotacións auríferas na zona, sobre todo do río Sil, na zona do Caurel, na zona dos Ancares, inda que nos afluentes que vos comentaba antes tamén, e polo menos unhos máis de 85 castros que hai de nova implantación de estos castros todos que señalo aí son só os castros que están construídos de novo con técnicas hidráulicas, que veñen a formar parte da propia man de obra das explotacións. Espera, estou indo para atrás. Bueno, o territorio do Caurel, Val de Quiroga, que vos comentaba, como vedes, ten unha proporción de explotacións auríferas moi importantes. Isto recalco todo o tempo porque, claro, o que estamos vendo é que é unha zona que prácticamente está explotada. En vez de falar de minas, de explotacións auríferas, vedes aquí a distribución de minas que ten esta comarca, temos que falar máis ben de conxuntos mineiros, ou sea, de complexos mineiros, porque en realidad está todo, prácticamente todos os meandros, todos explotados. Por exemplo, un exemplo, Montefurado, que sempre se fala de Montefurado, que é isto que vos marcamos aquí, pero como vedes, todo isto son explotacións auríferas. Prácticamente todos os meandros son explotacións auríferas, o sea, non estamos falando, aparte moi desconocido, sempre se fala de Montefurado como o túnel, pero en realidad é todo isto. E ante todo isto, vedes que é un cambio moi importante. Todas as zonas cultivables, as veigas, as zonas propensas para cultivo, agora pasan a ser outro
ter outra función. A zona de Augas Mestas, desde Montefurado hasta Augas Mestas, pois son todos os meandros que están explotados, vedes aquí Rairos, Augas Mestas, na que remontan o río, vedes, por exemplo, desde Rairos hasta Quiroga, todas as explotacións están. E o río Lor, todo remontado, prácticamente todos os meandros están explotados. Recentemente fixamos unhos traballos na zona dos Ancares no que fixamos o sistema máis ou menos que farían eles, que batear remontando o río, batear todas as confluencias dos diferentes afluentes. E entón fomos vendo como as trazas de ouro van seguindo, e é o que facían eles, remontan os ríos hasta chegar a encontrar as zonas primarias. En todo este conxunto están explotando varias terrazas, aquí marcadas como T1, T2, T3 e T4, bueno, T3, despois suben hasta os coluvios e hasta as zonas primarias, como a mina esta de aquí arriba. E remontan, evidentemente, todo o río Lor, que tamén non fai moito, pois encontramos todos estes pequenos meandros explotados, hasta chegar á cabeceira onde a brecha esta importante toda de onde está a mina da Toca, máis reconocible, a mina de Torubio, pois todo este contacto está prácticamente explotada. Se o vemos en relación co poboamento, aquí están marcados en amarillos, pois hai unha serie de xacementos que clarísimamente están en relación con isto. A mina da Toca é unha das que recientemente se está traballando. E, ademais, todo isto tamén ten unha gran connotación da transformación territorial que existe, non? Hai unha serie de acuíferos que pasan a abastecer as minas, co cual cambian un pouco a dinámica territorial. Vedes aquí, por exemplo, no Castro dos Bonzados, os depósitos que se están a pé da mina e as diferentes canais que van remontando a medida que van explotando. No distribución dos asentamentos, vedes que xa aquí poño unha diferenciación de colores e prácticamente os que están en verde son os que consideramos que poden ser xacementos de época prerromana ou que teñen esa posibilidad, mentras que outros xa vemos clarísimamente os que están en roxo e en naranxa que son claramente de filiación romana. Están separados en gris os dese segundo grupo. Xa vos digo, dos 85 recintos de todo este territorio que traballamos, só 58 consideramos que son propiamente da cultura castrexa. Castrexa incluído hasta ese momento con Roma. Hai unha serie de xacementos que sabemos, como aquí en Aguarmestas, que teñen unha clara función de vigilancia territorial, como o Castro d'Ares ou o Castro das Andeiras. Unha serie de xacementos que están claramente vinculados, tipo Fortines, en relación coas explotacións, e outra serie de xacementos que claramente son xacementos mineiros. Cando falamos destes xacementos mineiros, de castros mineiros, non estamos a falar de castros de poblacións estrictamente mineiras que están traballando indo á mina, sino que estamos falando de sociedades agrarias que están traballando no campo, pero a veces están tributando ao imperio co seu traballo nas minas. Vedes, por exemplo, a concentración que hai de castros, este é o cabeceiro do río Lor, e vedes unha distribución de poblados, ten máis ou menos a mesma dimensión que a cabeceira do Lóuzara, que é o seu gregario, o seu afluente. Sin embargo, vedes a cantidad de poblados que hai castrexos neste val e a pouca que hai neste colindante. E se vedes, además, a distribución está prácticamente na zona de paso. Na zona de paso hacia a zona de Lugo. Está claro que hai unha vía de comunicación por aquí, que é a que están utilizando, e isto seguramente que forma parte tamén deste complexo. Un complexo que está moi ben cerrado por toda esta disposición, e que é moi interesante todo o tema destes asentamentos e a súa ubicación en relación a todas estas poblacións. A maior parte deles, por exemplo, Castro de Cerecín, Castro que está no concello de Piedrafita, na cabeceira do río Lor, no que claramente toda a súa delimitación da ladeira mediante enerxía hidráulica, incluso en certos momentos nos fai pensar que estes materiales incluso son lavados para a obtención de mineral. O Castro de Domiz, o mismo, temos
un xacemento claramente. O Castro do Paredón, o mismo, está delimitado na súa cabeceira e ten unha propia explotación ao pé que vai alineada ca mina da Toca. O Castro de Piñeira, que aproveita a infraestructura da mina da Toca para facer os seus fosos e facer a súa delimitación. O Castro de San Estevo, que vedes que ademais de que lle pasa o mismo, non son os fosos construídos como a nivel tradicional, ten unha serie de aterrazamentos despois que nos está marcando ese tipo de xacementos mineiros que son sociedades agrarias que están cultivando todas estas terrazas que están delimitadas igual con o mesmo sistema. Sería moi interesante facer traballos neste tipo de poblados a nivel para tomar datacións e a ver os sistemas de cultivo. O Castro de Torres, o mismo, exactamente o mismo, toda a delimitación está feita con enerxía hidráulica. E despois hai unha serie de asentamentos que se ven tamén no Cabrel, como o Castro de Pena Dominga, que queda máis abaixo, o Castro de Seceda, que todos estes forman parte dese sistema todo estrutural que se monta, que se articula no Cabrel. O Castro de Sobredo, vistes que excavou Antonio Álvarez e demais, as datacións e todo estamos falando dese momento. É unha das cousas máis interesantes que habría que facer ahora na Corea, traballar esas sociedades persistentes antes da chegada de Roma, que é o que desconocemos prácticamente. Outros exemplos, o Castro Penas do Castelo, que hai xustamente abaixo, ou o Pena do Castro, que desbrozou fai pouco Iván Álvarez, pasan ao mesmo forno. Estes xacementos non teñen nada que ver ca cultura prerromana, senón ten que ver xa con ese tipo de asentamentos de control territorial que se fan no Caurel. Este, en concreto, de Pena do Castro é moi espectacular por todas esas pedras fincadas que hai. É unha lástima que está destrozado este lateral, pero neste lado vese os parapetos todos con laxas fincadas de algunhas de casi 1,5 metros, un foso cortado tremendo e unha superficie habitable ínfima. Un esforzo gigantesco para delimitar o xacemento para conseguir unha superficie habitable mínima. Isto non nos está falando dunha sociedade prerromana ni moito menos. O xacemento, por exemplo, de Foz ou de Forcellas están claramente un a cada lado do río Lor, teñen un sentido claramente de control territorial. Incluso hai dúas vías de comunicación que se ven polo monte que pasan unha por un foso e outra por outro foso, pero un de cada lado. E estos claramente están vinculados con esas vías e ese momento. O manido Castro de Vilar e o Castro de Sobredo, que son os que nos dan unhas datacións que antes un Castro que vades a ver, que xa vos contara un pouco Iván, pero a min, evidentemente, pese a que o primeiro que teríamos que decir, a ver se este xacemento ten unha ocupación prerromana, pois eu, desde logo, penso que non, e nunca que está construído nese momento posterior. Como vedes, na cabeceira do Lor, xa vedes todos estes xacementos en roxo, que teño clarísimamente vinculados ao momento de construcción romana, e como ves algún, como o Castro de Brío, ou o Castro da Escrita, que podemos estar falando dun poboamento anterior. E aquí tedes o Montecido aquí en azul, que o marco como dentro desa categorización que fixen como fortín, porque eu sempre, aquí está o Castro de Brío, que é un dos xacementos moi interesantes para excavar, e a nivel faunístico tamén, porque está en caliza, se conserva moi... Eu xa solo na prospección fai moitos anos estaba cheo de osos por todos lados, para traballalo, porque hai poucos xacementos que poderán dar tantos restos de fauna. O que vos decía, o famoso Montecido, fai pouco, gracias ao desenrolo local que empezamos a traballar xunto con Brais Currasne na campaña do ano pasado. O Montecido, sabes que ten moita literatura, eu xa o puxen, como des aquí en azul, como un fortín, un sitio de control. Despois dos traballos que fixemos, pese ao tema do seu echado a tabla de especialidade, de Águila, de Carbedo, e de todo o que se leva, toda a literatura que levou consigo, pois este xacemento, nós xa na interpretación poñémolo como algo
tamén unha serie de estructuras de delimitación, pero unha superficie habitable casi ínfima, non chega nin aos 1.200 metros cuadrados. Fixéronse unha serie de sondaxes, neste caso, en 3 sectores, no que aquí tedes a zona do aljibe, que é un pozo que limpamos e xa estaba excavado hasta tal, onde nos traballos se falaba de que aquí había unha necrópolis, e a zona propiamente dita do asentamento, nestes 2 sectores. No que se sacaron unha serie de estructuras que máis ben nos está falando dun fortín que dun asentamento caseso propiamente dito. Nestes, aparte de excavar unha serie de estructuras, tamén excavamos a zona da muralla, dun dos laterais, que muralla que contiña, que servía tamén de contención do que a súa superficie ocupa. E o aljibe, como decía. As datacións leváronos a 2 momentos moi concretos, o sea, unhas sigilatas, eso que en certo momento nos fala que xun no século II despois de Cristo, e a outro momento cunhas sigilatas tardías que nos está falando do século IV, entre o IV e o VI despois de Cristo. Tamén temos restos de fauna, ademais, estamos falando tamén, había moitos bóvidos e demais, e estábamos falando de que o que había aí era como un acuartelamento, un sitio de control, non é que estuveran nin cultivando, nin pastoreando, nin moito menos. Tamén, como dato curioso, apareceron nos vértebras de peixes e tal, entón, é moi interesante nese sentido. Pero as datacións e todo o que nos está falando deste xacemento, prácticamente que se trata dun fortín de moi pouquiñas xentes destinadas que está facendo un control territorial do paso hacia Visuña e que a vez controla todo o paso que fai desde o Castro de Paderne a zona que antes vos marcaba. Moi típico, tiña moita relevancia este xacemento por o axárego desta tabla. Despois asignoulles tamén casi a procedencia desta, que non ten, pensamos que moito que ver con Montecido. En realidad, estamos a falar dun panorama que máis ou menos xa ten que ver moito cas cívitas neste momento. O que sí é moi interesante, por suposto, é, como vistes, prácticamente todo este sector da cabeceira do río Lor, podíamoslo diferenciar un pouquiño da zona máis ao sur, na zona de Folgoso para baixo, que hai como 2 dinámicas diferentes, pero o que estamos a falar todo o tempo é de un poboamento de época romana que enmascara por completo os precedentes desta cultura castrexa. O que se tería que facer para complementar un poquinho toda esta información e para ver o contraste e o impacto verdadeiro e intentar excavar algúns destes xacementos que poderían falarnos dese momento prerromano, para que seguramente están ocupados despois en época romana tamén, pero para ter esa secuencia superposta e poder falar desas transformacións con maior detalle. Pouco máis que engadir, e se tedes algunha cousa para comentar, pois mellor. Vale. Moitas gracias, Luís, por esta charla tan amena e tan interesante. Bueno, como vamos moi ben de tempo, se alguén quere facer algunha pregunta, aunque despois peña a mesa redonda, pode intervir. Ali, creo que Ramón. Sí. Dices que na zona sur hai menos concentración. Non, hai tamén bastante, pero están concentrados en torno ao río Sil. Pero en relación coa densidade, sí. que é casi continua, pode chamar un poquinho a atención de que haxa case tan poucos.
Si, por exemplo, dices en Monte Furado que hai 2 ou 3 xacementos castrexos en relación a todas as explotacións, non? Quizá porque... Sí, quizá porque son... En aguas mestas, quizá que non fan falta tanta mão de obra como aparentemente parece. Con 3 ou 4 xacementos é suficiente para traballar neses complexos mineiros. O que quere decir que, por outra parte, que non é que estén explotando todas as minas á vez, sino que están facendo unha secuencia de explotación. Que sen en xacementos moi grandes como as Medas, en Quiroga, como desde veu levar bastante tempo, pero non, esa dimensión que hai tan grande de explotacións non quere decir que estén todas traballándose á vez. Cos xacementos que hai tanto no Val de Quiroga como na zona de Aguarmestas, penso que son suficientes como para abastecer a todas as explotacións. Sí, o caso, por exemplo, da cabeceira do Lor é que estamos falando de minería primaria en xacementos primarios que son moitos máis complexos de explotar. Entón, o mellor, quizás penso que son moitos máis ricos. Faltanos tamén datos de porcentaxe e demais, pero seguramente que é unha beta moi interesante para eles e que penso que lle levou bastante máis tempo que os traballos feitos nas minas secundarias, que o elemento hidráulico ten moitísima máis presencia que nas minas primarias. De feito, a mina de Portas, que conocedes, ou a que está encima de... Así me que sale ahora, non? O Coballón, por exemplo, o Coballón é un xacemento que prácticamente non usan enerxía hidráulica. De feito, se mirades nas escombreiras veredes como falta o mineral todo. Está só o excedente, pero o mineral levaron o dali. Seguramente o están transportando para triturar en zonas máis abaixo. Sí. Están en San Clodio, por eso te digo. Sí. Sí, por eso te digo que o modo de traballar nas minas primarias é moitísimo máis, requiere moita máis mão de obra. Quizá ese caso, sí, dices tú, onde está a poboación que estaba aí no Coballón? Pois hai un castro ali arriba que está na ladeira que a min tenme máis pinta de prerromano que romano, pero falta moitísimo por determinar. A mí encantaríame, ademais, eses xacementos, algún destes de Quiroga, pegarlle unha sondaxe para decir, a ver, estamos no certo de toda esta hipótesis ou estamos nos columpiando bastante. A min sorprendeume, xa che digo, a datación, por exemplo, que fai Xurxo Allán no caso de San Lourenzo, cando clarísimamente é un dos millores exemplos de castro construído por a explotación das minas. Si, non deixan de ser, repito, non deixan de ser poboados agrícolas, as sociedades agrarias, que non hai que pensar que son só mineiros que están traballando. De feito, se excavas un xacemento vas a encontrar ferramentas de traballo agropecuario. Eles traballan na mina puntualmente como tributo, pero non é que señan un mão de obra especializada como tal. Pois sí, nas explotacións de ferro tamén, que non nos estamos parando, non nos paramos un carallo nelas, que... Claro. Bueno, perdón, e, de feito, hai galerías en todos lados, veneiras de ferro, no propio caso da torre, aparte de ver unha forxa, temos unha cova por detrás. Estamos claramente falando de que, poñemos de exemplo a minería aurífera, pero hai asociado unha serie de minerais en torno a eso, minería de ferro, a de galena, ademais, que tamén hai, a de, como se chama? A de cobre, tamén, que... Sí, bueno. Sabes que claro, só falamos destas porque é un impacto importante que é moi representativo. A mitad dos xacementos, si vamos a pormenorizar, teremos unha serie de galerías esas que non están incluídas en isto, precisamente porque queda xa non moito me refere a traballo, digo en xeral, que non se tocan. Sí. E despois eso, hábitats ou asentamentos fora de Castro,
desa descripción que algún hai, o que pasa que tampouco os miramos nunca. E o que falta por localizar, según está o terreno, que non hai quen prospecte e localice nada aí. Eu, por exemplo, neste traballo que se fixo tal, excavamos, polo menos excavamos tres castros, por decir, deste tipo. O castro de Cervantes, que fixemos 3 campañas, todos os materiais teñen que ver clarísimamente con producións de cerámica común romana, inda que hai producións locais, e hai un comercio moi importante coa zona de Lugo, con Lugo. Hai unha serie de materiais que nos están levando a toda esa época. O castro da Fonsagrada, o Castelón de Castañoso, o mismo. Son construcións espectaculares, con máis de 4 metros de altura, con unha sauna que tamén se escavou e demais, e todos os materiais que aparecen nesa excavación volvenos a remitir a ese mundo mineiro. Hai unha fíbula de charnela, ten todo que ver, resellos coa águila de monedas, de Cervantes igual. No castro, por exemplo, de Chano, nos Ancares, na zona de León, que está talinando, pese a que tampouco hai sigilatas, nin hai nada dese tipo de materiales, hai un tesorillo e hai unha serie de elementos que nos está falando o contacto clarísimamente con Roma. O que non quere decir que todos eses materiais cheguen a todos esos xacementos que están enmascarando pois moitas veces esas cronoloxías. Moitos lanzámonos directamente a decir conclusións precipitadas moitas veces, cando en realidad todo vai indicando a este tipo de conclusións. Queda moito por facer, por suposto. Esta toda tipoloxía ou análisis morfolóxico que fixen dos xacementos descubrironnos certas cousas, outras quedan moitísimo. E un dos xacementos que máis a atención me chamou son os que chamo dimensionados, porque vimos a nivel constructivo como hai unha serie de poblados que simplemente collen a terra e a pedra dos fosos e fan as murallas e os parapetos. Sin embargo, hai unha serie de poblados que aportan unha serie de material que non o sacan de aí masivamente. Casi máis do 50% do material utilizado na construcción non sale das inmediacións. Estamos falando dunha maneira de construir totalmente diferente, dunha dimensión moito máis grande, e que ten que ver tamén casi sempre co mundo romano, cando se fan esos, non lle chamemos ópidas, pero eses grandes castros que en relación cas vías de comunicación. Entón, pouco a pouco hai que ir vendo. Eu, a mitad desos, simplemente en prospección sobre terreo, todos tiñan tégulas nos seus esos, que tamén aparecen en xacementos reocupados e demais, pero, bueno, é un índice importante, tamén, para esa conclusión. Bueno, dado que, ademais de que se están... Sí, bon, como se están a gravar e non están vendo os asistentes en liña aos que están intervindo para as preguntas, procedo a identificar a estas dous primeiros, que foron Ramón Vila Anca e Iván Álvarez Merallo. E agora procedemos coa seguinte tandada de preguntas, que se identifique e así xa a continuación xa nos consta para as actas posteriores. Hola, bons días, Luis. Buenas. Queríache preguntar, aparte da evolución... Bueno, o meu nome é José Manuel, bons días a todos. Queríache preguntar, aparte da previa que comentaches como hipótese que sería importante investigar que había antes destes castros maioritariamente romanos, que quedou a posteriori, e a vinculación da ocupación do territorio destes castros cas aldeas que hoxe identificamos sobre o territorio e que moitas veces son conexas con eses castros, ou están vinculadas ou hai hipotéticamente unha relación directa, é dicir, como foi a posterior ocupación do territorio en relación con estes castros que quedaron aí. Gracias. Vale, é unha das cuestións que tamén queda por resolver. O que está claro que tanto o Castro de Sobredo como o Montecido, que ainda queda moito por resolver, evidentemente, están nos dando unhas datacións que están entre o cuarto e o sexto despois de Cristo. Estamos tamén a falar de unhas sigilatas tardías que aparecen en Sobredo, me parece. No caso de Vilar me dá a impresión que tamén. Este tipo de xacementos fortificados ou fortalezas, chamémoslle, que poden haber empezado por ser unhas certas zonas fortines que acaban fortalecéndose demasiado, estánnos a mellor a falar de cual é o proceso de finalización do mundo castreño en eso, co abandono tamén de toda a minería por parte de Roma,
pois todo ese complexo, toda esa xente que estaba aí, pois é unha incógnita bastante importante tamén poder saber eso. Moitos desos xacementos van nos dar seguramente ocupacións tardías, vamos a chamar xa non como, con sentido como poblado, sino como ocupacións residuais, por decirlo de alguma maneira. Esas temos detectadas, por exemplo, no caso de Cervantes hai unhas datacións do século IX, no que acabo de excavar no caso de Vilela, estou a falta das datacións, pero hai unha reocupación de certas vivendas con os materiais que hasta ahora eu nunca vira, producións locais e demais, e ao mellor sí poden ter certa continuidade con esas vilas e aldeas que acaban quedándose por a zona. Pero iso é unha cousa que está totalmente por investigar, claro. Teño moitas ganas de ver esas datacións que nos van a dar nese xacemento, porque ven un pouco a falar dese momento, dese momento de final. Xa non ten sentido por completo, xa o dixen aquí antes, xa as sociedades, estes castros todos que se traballan, que empezan a funcionar no territorio, non teñen nada que ver cas sociedades autárquicas castreñas que iban independientemente. Estamos falando ahora de un funcionamiento máis en conxunto. De feito, toda esa dimensión de poblados que hai na zona de Sarria, na zona de tal, esas seguramente que están abastecendo outra serie de poblados que xa non teñen que cultivar. E isto cambia por completo, desde logo, ca marcha de Roma de todo este territorio, que igual que ven, hai un impacto moi importante cando chegan, debe haber un impacto tamén moi importante cando se marchan. Ese devenir tradúcese en certas excavacións en ocupacións residuais neses poboados, evidentemente os poboados delimitados como tal xa non teñen éxito, xa non funcionan e empezan a formarse todas esas vilas que xa dependen das dióceses e de todo isto, que a mí xa se me escapa bastante da miña especialidade. Algunha cuestión máis? Bueno, pois procedamos entonces a... Gracias pola charla, Luis. Ahora hai unha pausa para tomar un café, reanudamos ás 12:15. Nas carpetas tedes un vale para poder tomar o café aí enfrente na cafetería que hai aí enfrente da Deputación, vale? Reanudamos ás 12:15, por favor.